control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Moi boas tardes, estamos aquí no pabillón de Dena en Meaño para dar comenzo a Final Four da categoría cadete feminino. Como podedes ver, xa está todo preparado cos trofeos, cos diferentes agasallos que a Federación Galega de Balonmán lle vai a facer entrega na xornada de mañán a todas as participantes desta Final Four. Xa temos preparados tamén os primeiros equipos que van a facer o quecemento desta primeira semifinal, como son o Ferretería Molares Carballal e o Mecali Atlético Guardés, para esta, como decíamos, Final Four que se vai a disputar en Meaño. E para iso temos aquí a Silvia, que é a presidenta do Asmubal Meaño. Silvia, que tal?
Ben, un pouco nerviosos ahora neste momento polo inicio do evento, pero ben, creo que ben. Bueno, con toda a xente que había traballando aquí pola mañán para deixar todo preparadeño para que as rapazas dos 4 conxuntos poderan disfrutar, que significa para vos ter a Final Four aquí en Meaño? Pois para nós é moi importante porque ademais como Final Four en sí é a primeira que organizamos, polo tanto é certo que temos experiencia de facer unha fase de ascenso a nacional, pero facer isto para a base, para as nosas nenas, creo que estamos máis ilusionados que nunca. Bueno, ademais, as rapazas tamén da categoría cadete o ano pasado disputaron a Final Four en Tui, se non recordo mal. Que significa tamén para elas, ou que crees que significa? Estarán nerviosas, non? Xogando tamén, de novo, outra Final Four e agora na casa. Están nerviosas, moi nerviosas, e ademais creo que se sinten como con máis responsabilidade. Xogamos na casa, xogamos ante o noso público, que evidentemente vai haber máis afluencia que se xogaran fora, pero ao mesmo tempo son como esponjas, absorbendo toda a información e vendo que si son capaces de pasar esta fase vanse a enfrentar algo totalmente novo para elas e que ademais é ilusionante e que creo que o merecen, que o levan traballado moito tempo. Xa escoitamos, falabas de que vai haber moita xente, estamos escoitando agora mesmo, bueno, xente de outros conxuntos que están animando, pero xa ven xente, bueno, cos chándales vemos por aquí a outros rapaces e rapazas da base, e se non me equivoco tamén a rapazas do primeiro equipo que podían andar por aí, non? Sí, está o equipo senior casi o completo, salvo as que hoxe tiñan traballo, como o calendario había acabado, esta jornada é exenta para elas, pero desde fai 4 días xa nos dixeron que todas elas iban a intentar estar aquí, animar as cadetes e botarnos unha man tamén a nós, sabes? Creo que somos un club moi pequeniño, pero bueno, temos unha moi boa sintonía. Pois o que sí, animamos a toda a xente a que veña ata aquí, ata o pabillón de Dena e Meaño. O Club Asmúa Meaño preparou todo moi ben por fora, teñen cantina para poder vivir esta Final Four de categoría cadete feminina. Como escoitades, o ambiente está empezando a coller un pouquiño máis de color e máis tono, así que vamos a ir un pouquiño para dentro para ensinarvos como está agora este pabillón e sobre todo como está aquí a parroquia do Asmúa Meaño, que está facendo un auténtico traballo para que isto salga adiante. Silvia, moitísima sorte e vamos a pola Final Four. Moitas gracias. Y la segunda, también sencillita. Como veis el partido, ¿qué tal lo preparáis? Moi boas tardes e benvidos aquí ata este pabillón de Dena, onde vamos a disputar a Final Four de categoría cadete feminina. Xa temos os dous equipos nos últimos momentos
Doque Cemento e as dúas adestradoras, a Monse e a María. Moi boas tardes, que tal? Buenas tardes. Que tal, María? Boas tardes. Pois a primeira pregunta que vai para as dúas é, bueno, as xogadoras xa disputaron algunhas a Final Four juvenil, tamén a Final Four infantil, que foron as dúas primeiras que disputamos esta tempada. Como mirandes as rapazas para esta Final Four da súa categoría? Ben, a ver, as nosas tiveron como un día así máis ou menos de descanso, pero logo ben, tivemos os entrenamentos tan frescas. Ben, a ver que sale. E ti, María, como miras as rapazas agora? Pois a verdade é que moi ilusionadas, o primeiro, creo que a todas les fai moita ilusión, empezando por min misma, que ao final, inda que sí que xogaron outras Final Four, eu tamén estiven en outras, ao final a responsabilidade desta é diferente, é a súa categoría principal, entón, bueno, a ver como se resolven. Máxima igualdade tamén nos partidos de Liga. En Carballal, creo recordar que gañastes vos por 3 goles, na Guarda ganou o Guardés. Que esperas deste encontro e que puntos fortes ten o Guardés, Monse? Bueno, primero, disfrutalo, isto é primordial. ¿Qué puntos fuertes tiene? Bueno, pues se mueven el balón muy rápido, defienden muy bien, corren, vamos, lo que nos gusta a todos, vaya. Pola contra, que puntos fortes ten o Carballal, María? Bueno, pois eu creo que os puntos fortes son as súas individualidades, teñen xogadoras moi fortes, moi preparadas, con tamén moita experiencia de xogo, que creo que eso al final a nos pasanos factura, porque faltanos todavía esa experiencia, e creo que esos son os puntos que temos que controlar un pouquiño máis. Pois xa temos aquí o análisis das dúas adestradoras do encontro entre Ferretería Morales Carballal e Mecalia Atlético Guardés, que vamos a disputar en apenas 10 minutiños. Moitísima sorte as dúas e dende a casa a disfrutar desta primeira semifinal de categoría cadete feminina. Pois gracias, Charlie. Aí recibidas as aportacións de ambas as dúas adestradoras. Aquí xa todo preparado no Coirón Arena de Meaño, onde se disputa esta fin de semana, esta Final Four. Recordamos tan só da categoría femenina, xa que na parte masculina esa convocatoria de Xoel Lago do Cisne fai que o reglamento lle permita ese aprazamento das competicións e teñamos esa metade da Final Four. Sabedes que sempre se disputa masculina e femenina. Bueno, esta vez temos que adiar esta competición masculina que se va a preparar para o primeiro fin de semana de maio en Cangas, que probablemente pois igual ten hasta a coincidencia co seu sector juvenil. Pois aquí ategándose cada vez máis xente aquí no pabillón de Coirón, no Coirón Arena, para vivir esta primeira semifinal. Recordamos o Ferretería Morales Carballal Almame e o Mecalia Atlético Guardés, e despois a 7 os segundos encontros onde se vai a toparse ao equipo locatario, Asmú Valmeaño, que xogará frente a Sarro da Vigo. Os Arcos, Asmú Valmeaño, Sarro da Vigo, recordade, despois a 7 da tarde como segundo prato desta tarde desta Final Four. Pois aquí xa todo preparado, casi listo para que dé comezo todas esta ceremonia de presentación das alineacións. Vemos aí como vai collendo máis color o gradeiro, as cores de o verde que se podría confundir a Sare ou a Asmú Valmeaño, e esas cuidadas de fondo, como sempre en cada Final Four que hai un equipo da Guarda, do Mecalia Atlético Guardés, unha representación do inferno da Sangriña, ese inferniño que a onde vai cada equipo do Guardés sempre está. Pois imos a ver se damos a comezo. Moi boas tardes, benvidos e benvidas ata este pabillón de Dena, onde vamos a disputar a Final Four de categoría cadete femenino. Por favor, vamos a recibir os conxuntos que van a disputar esta primeira semifinal e vamos a darlle unha calurosa benvida ao equipo que xogará como visitante, o Mecalia Atlético Guardés.
Turno agora tamén para darlle outra calurosa benvida o conxunto que xogará como local, o Ferretería Molares Carballal. E agora, por favor, pedimos que o colectivo arbitral encargado de dirixir o encontro tamén se achegue a todo o círculo central deste pabillón de Dena. Turno agora para coñecer as diferentes protagonistas deste primeiro encontro. E o vamos a facer dando a aliñación en primeiro lugar do Mecalia Atlético Guardés. Comenzamos con dorsal número 4 a súa capitana Silvia Lomba. Con número 2 Alejandra López. Número 11 Vera Pazos. Número 14 Mara González. 12-6 Paula Martínez. 21 Sabela Lomba. 25 Ángela Martínez. 27 Daniela Álvarez. 28 Julia Lomba. 30 Laura Castelo. 32 Yasmín López. 40 Adriana Álvarez. 61 Daniela Pacheco. 66 Irene Verde. E 77 Carolina Reyes. Adestradora María Doiro. Oficial Patricia Lomba. E axudante Fabio Lima. Turno agora para as xogadoras do Ferretería Molares Carballal. Comezamos co dorsal número 4, a súa capitana Leila Simón. Con número 2, Olaya López. Con número 3, Sabela Álvarez. Con número 5, Zoe Seijas. 14, Emma Puente. Dorsal número 15, Nayara Castro. 12-6, Iria Alonso. 12-8, Victoria Casado. 12-9, Claudia Fontanes. Número 20, Patricia Teijeiro. 21, Gabriela Zaide. 22, Sabela Lorenzo. 26, Estela Ogando. 27, Sira Loureiro. 29, Paula Ballesteros. Y dorsal número 30, Candela Núñez. Adestradora Monse Limés. Ayudante Sergio López. Oficial Noa Martínez. E oficial Abelardo Martínez. Dirixirán o encontro os colexados Ainhoa Rodríguez e Luis Fernández, auxiliados na mesa por Anxo Moreira e Marcos Fernández. Exercerá as labores de delegado federativo Alberto Rodríguez. Agora damos inicio ao protocolo da Federación Galega de Balonmán e só nos queda desexarlle a mellor das sortes a ambos os dous conxuntos na disputa desta primeira semifinal de categoría cadete feminina. Moitísima sorte.
hacemos de maravilla esto. Cuidado. Ahí está. Bueno, buenas tardes a todas y a todos. Yo soy Ainhoa y él es mi compañero Luis. Queríamos empezar dándos la enhorabuena, ya que vuestro esfuerzo y dedicación ha logrado que estéis en una semifinal de Final Four. Así que nada, ahora hay que disfrutarla y demostrar todo lo trabajado. Por nuestra parte, os pedimos respeto, que disfrutéis y que os lo paséis bien, que es lo más importante. No sé si alguien quiere comentar algo. Pues buen partido a todas. Partido de Ose. Máis cores, máis xente de aquí que acudiu ao pabillón de Dena. Xa todo, ou casi todo preparado xa para que poida iniciar o encontro. Vedes sobres impresionados as alineacións de Ferretería Molares Carballal agora mesmo. Mentre se incorpora aquí Charlie, que está tendo problemas técnicos para iniciar o seu micro, para acompañarme na retransmisión deste partido, como cada Final Four, para tratar de levarvos a maior das emocións aquí a casa. E os vosos dispositivos móviles alá onde estedes disfrutando do balonmán galego. Xa situadas todas as pezas no 40x20 de Dena. Aí ter a primeira posesión o Mecalia Atlético Guardés. E vemos a Silvia Sabela. Si non me trabuco, creo que é Adriana quen está acompañando nesa primeira línea do Mecalia Atlético Guardés. Si vamos a dar en breves xa o comezo do partido. E aí está o primeiro dos asubíos, a primeira posesión, a primeira xogada que vai a ser para Mecalia Atlético Guardés. E esa defensa 6-0 moi profunda, 2 segundos sobre o ataque do Guardés. Ben Silvia buscando que ao lado dereito vai se atrever no lanzamento. A primeira parada xa de Iria. E agora sí, xa creo que xa temos a Charlie aquí incorporado. Charlie, que tal? Moi boas, Alberto, como estamos? Agora sí, xa te temos Lurien pregado hoxe. Xa mirades antes facendo as entrevistas, agora aquí en meu carón. Si o vedes cansado non lle tomedes en conta, Parece que no, pero non sabía que o pabillón de Dena tiña tantas escaleiras, A verdad que sí. Aí está atacando novamente o primeiro gol que convertes a Paula dende a liña de 6 metros. E iniciando ataque o equipo que viste de azul, o Ferretería Molares Carballal, que ben se anticipou aí Adriana nese roubo de balón. Fantástica acción do Mecalia Atlético Guardés, intentando poñerse ao 0-2 coa súa segunda posesión. Escoitades que o ambiente aquí non estamos na sangriña, non, é un mini inferniño. Pero que lle dá moitísimo alento as rapazas do Guardés. E vemos que saliron os dous equipos
para disputar o encontro en defensa e con dúas defensas diferentes, non? Un 5-1 por parte do Guardés un poquinho máis amplio con esa avanzada tentando roubar balóns como acaba de facer, e un 6-0 por parte do Carballal que xa miramos tamén en categoría juvenil que o teñe moi ben traballado. Sí, un 6-0 sobre todo profundizando moitísimo nos segundos, evitando que no caso do Mecalia Atlético Guardés que Silvia poida conectar ou poida traballar en carreira, que é unha rapaza que sabe traballar moi ben. Aí o erro no pase agora por parte de Isabela, que non foi quen de conectar con Adriana, e ataque de novo para o equipo azul. E ben Patri con potencia ata 3 defensoras parando a Patri de Giro. Que xa miramos tamén o atrevemento desta xogadora na Final Four juvenil, con como era capaz de moi lonxe crear situacións de moito perigo. Vamos a ver como resolve aí a papeleta o Guardés. Iniciando ahora de esquerda cara a dereita, volvendo aí Victoria Leila Patri, esa primeira línea en movimento, vai Patri novamente con potencia e o gol anulado por inversión de área aí de Patri. E ollo que non se deu conta Vera de que non fora gol. E pasos, claro. O ruido é tal que moitas veces ata non dá nin para escoitar o chiflo. Pois a perda de balón agora do Mecalia Atlético Guardés. E aparte do ruido, non, os nervios de abrir esta Final Four de categoría cadete femenina, que por moito que disputaran moitas das xogadoras as dúas semifinales previas cos seus equipos nas outras Final Four, pois, oye, veñen aquí, como decían as súas adestradoras, na disputa da súa categoría, non? A que lle corresponde, claro que sí. Moitas pois teñen esa sorte de poder disputar dos, pero está a de, como se di sempre, a do seu equipo de verdade. Ahí correndo detrás de ese balón, consigue cazalo y evitar que saia. Pide o balón Gabriela con Patri. Gabriela que vai a voltar ao seu sitio. Ese extremo dereito, Patri con espacio, quería conectar na liña de 6 metros. Escapou de novamente o balón aí. O Ferretería Molares. Y vai a iniciar de novo o ataque. O equipo de Mecalia. E aí nesta penetración, novo gol de Adriana. Que ven o corte da pivote onde do Guardés de Paula cara ao lado onde inicia o xogo. Iso causa moitísimas dudas nas dúas centrales defensivas. Saliron moi ben os dous conxuntos. Está un poquinho máis asentado na pista o Guardés agora mesmo. Pasos novamente do Ferretería Molares. Carballales a terceira pérdida de balón. Un pouco, non? Tamén o que apuntaba Monso ao principio na entrevista, estaban nerviosas as rapazas, entrenaron ben, como decíamos, non? Van a ser os primeiros 5 minutos agora dentro de 30 segundiños, unha vez metan ese primer gol xa para sacudirse os nervos e o inicio deste encontro. Desdoblouse Mara, aí vai buscando a penetración, a falta en ataque ben sacada ahora nesa penetración de Isabela. Inicio de novo para Carballal tratando de abrirse ao marcador. Ahí va buscando un bote. Venga, defensa nuevamente de Mecalia Atlético Guardés. Que vaya a parar o ataque. Vaya a iniciar con tranquilidad. Ahora con Victoria ahí no centro. Buscando con Leila. Buscando ese 2 para 2. Fantástica nuevamente la defensa de Mecalia. Sí, aí Leila que quería conectar con Sabela. Non lle abriu moitísimo espacio. Vemos que o Guardés está aproveitando moi ben as perdas, non? Que ben Silvia para Mara. Balón un longueiro e fora. Buscando ese lanzamento elevado. Erro de Mara. E temos aquí a dúas protagonistas dos partidos da Final Four juvenil, como foron Iria por parte do Carballal e Vera tamén na portería do Guardés, que bueno, coido que hoxe tamén vai a ter a súa parte de protagonismo no encontro. Sin dúbida, aí vai Patri, escurre sello balón a Patri cando estaba preparada xa para engatillar. E golpe franco que forza de Silvia. E o Laio ao campo, por parte do Carballal, que miramos tamén que na Final Four juvenil foi que ven agora Gabriela nesa finta aí, chut para por o primeiro gol no tanteador do Carballal, e decíamos que Olaya foi unha das xogadoras tamén máis que ven agora tamén o Guardés, por favor. 2 para 2, aí atopouse Paula co Longueiro, pero ese toque no brazo por parte de Olaya, que forzan 7 metros. Vai Silvia aí o lanzamento. Para Silvia, o primeiro amago e a parada de Iria.
Pois querían protagonismo, falaban de protagonismo. Charri, aí está, primeira das paradas dende 7 metros de Iria. É que chegaste con pouquiño tempo, eu xa teño a bola de cristal quentando de pola mañán. De Patri, buscando esa penetración. La defensa fantástica de Silvia Lomba. Pedían pasos dende o banco do Mecalia Atlético Guardés, pero había unha falta previa que anulaba a opción de pasos. Moi ben os dous equipos, a verdad que o inicio do encontro se lle estaba resistindo o Golo Carballal, pero salieron moi ben os dous. Están ofrecendo un partido moi de tú a tú, Balón na esquina e o gol dende extremo esquerdo. O gol que consigue Paula Ballesteros. Que aí tamén aquí ven agora Silvia, que lle chega ese balón a Mara aí xusto no curruncho, que ven ese desmarque de Paula e ollo que levou un golpe aí, non? Patri deixándose na... Sí, por ese lanzamento en rectificado, ¿no? Que intentou aí Silvia, fixo moi boa axuda a xogadora do Carballal. Sabela, sí. Epa. Levou o golpe na faciana. Vemos na repetición, aí, esa finta, sí. Amán, ¿no? Xusto. Doble. Escóbado e máis Amán despois no lanzamento. Ten que sair a xogadora do Carballal. Que non quería, No. Aquí non se regalan minutos. Salata Estela a pista en sustitución a súa compañera Sabela. Silvia iniciando, puño arriba nesa man dereita para indicar unha nova xogada por parte do Mecalia Atlético Guardés. Dando a Paula de centro. Ahora de izquierda a dereita, que es brava aí a defensa de Naya, a penetración e o gol de Silvia Lomba. Zafouse de sin par de Olaya aí a atacante do Mecalia e habilitando a Silvio Carreiro. Ese aviso tamén por parte dos colexados a Olaya, porque a verdad que o contacto foi bastante intenso. Sabedoras as xogadoras do premio que hai no día de hoxe, non? Que disputar a final de mañán. Moi bo inicio de encontro, que ven agora Gabriela con esa finta. Sí, non. Pasos. Gabriela que tuvo potencia sempre, todo ímpetu. Da igual que se poñan no extremo, na primeira línea, renden sempre a bo nivel. Que entendemos tamén que, bueno, tanto Sergio como Monse a irán modificando, ¿no? Irán cambiando ya de posición para aproveitar la que ven ahora Silvia de novo a espalda. A ver, Silvia cargando a espalda. E o segundo gol de Silvia Lomba, poniendo 2-4. Que ven Silvia aí ante esa presión par de Olaya, ¿no? Que fixo cando o balón estaba un poquinho lonxe, moi ben movéndose por detrás da espalda da defensora. Moi sólidas agora as rapazas do Guardés. E o pase. Vemos como sube de novo o Guardés o balón, xa dando un pouquiño máis de calma. Sí. O xogo, non? Agora xa teñen unha renda un poquinho máis amplia, poden porse a 3 goles. Vemos aí esa permuta con ese bloqueo que ven agora, Venga, a continuación do lado dereito. A parada de Iria, que levou o golpe na faciana. Esa penetración, ese lanzamento. Aí está a exclusión. A Isabela, que xa foi directamente a pedirlle perdón a Iria. Que acción tan bonita a nivel combinativo do Guardés para aproveitar que Isabela collera todo ese espacio, non? Na parte dereita do ataque. Vamos a ver agora como resolve, que ven Patria agora aí. Potencia de Patria, parada de Vera, sensacional. Aí va oyendo agora vai ser Gabriela e se dirige ao lanzamento. Pues Gabriela tamén, que é unha magnífica lanzadora de 7 metros. Vamos a ver. Vai Gabriela, golazo de Gabriela. Muy ben Vera, non tapando aí a ese impulso nos 7 metros. A zona de localización de Gabriela, pero con qué pasión non tirou ese 7 metros. Con potencia toda a potencia que tiña ela e máis as súas compañeiras, E vemos agora que entra Daniela Álvarez aí nese extremo dereito, que ven Silvia. E sacoulle finalmente sí, a falta en ataque aí Gabriela. Esa acción de ataque
Ben Correiro, Patri Tejero ahí. Gabriela buscando esa primera cinta. Patri nuevamente buscando para Leila que vaya a poner un poquillo de calma para asegurar este ataque todavía en superioridad. Patri agora sí, vai a ver 7 metros nesa acción, esa penetración de Patri. Ese último contacto que acabamos de ver, bueno, hizo que falle, que haya un nuevo 7 metros. De nuevo Gabriela transforma esa pena máxima. Vamos a ver ahora. El terceiro gol xa de Gabriela. Que vai a recuperarse en breves con 11-26. A xogadora excluída o Mecalia Atlético Guardés. Tamén curioso, non? Ese bo detalle de María cambiando e metendo a Ángela e a Daniela para darlle un poquinho máis de solidez defensiva ao equipo. Buscando ahí esa penetración a xogadora do Mecalia, Ángela. Que como xoga un partido como último, que ven Daniela agora. O golazo que ven, a penetración que ven ese deslizamento de Daniela. El gol de Daniela Álvarez. Decía, ¿no?, que como xogue Ángela o partido igual que xogou o último partido da Final Four da semana pasada en la LIN, vamos a ter aquí accións moi bonitas, Demais, vai ser das de Órdago, das de ter guardadas na hemeroteca. Ven Gabriela buscando esa cinta en Xiro, balón para Patri. Ten que sair cara fora e o erro no pase de Patri. Que ven aí, non? Esa presión de Ángela despois no pase de Patri, que fixo que se perdera ese balón por la línea lateral. Temos agora aí un novo balón para que o Guardés volva a esa renda de 2. Atacando de novo Silvia dende o centro. Ordenando as súas compañeiras. Aí vai buscando 1 contra 1. Fantástica acción de Silvia e o golazo de Silvia Lomba. Tamén que inteligente, non, no momento de executar o lanzamento, que para non incurrir en pasos lanza aí a pé cambiado a xogadora do Guardés. 4-6 no marcador a prol do conxunto do Baixo Miño. 13 minutos xa deste primeiro acto. Vai iniciando, buscando esa opción de 1 contra 1. Ofrécese moi ben Olaya para levarlle o balón cara ao lado dereito. Patri domando. Esa moi agresiva aí. Fantástica de Ángela no avanzado. Ven Gabriela no amago de lanzamento. Buscaba esa penetración. Paran os tempos colexiado. Vai a haber a exclusión agora para Alejandra. Sí, nese último momento, non, na internada que fixo Gabriela no último momento, agarroulle do brazo. Esos 2 minutos indicados pola colexada en nova superioridade por Carballal. Olaya buscando a penetración para donde verá. Ollo aí que se pudo facer daño Olaya ao cair. Non o poden ver na pantalla, pero moi ben o Guardés que acaba de parar ese tobillo, non? Sí, aí na caída. Ese peso total en riba do nocello. Veremos ahora. Agardando que Olaya se pode recuperar, ya temos en imaxe. Está costando Carballal poder penetrar esa defensa que tan boa do 5-1 que está plantexando o equipo de María. Sí, porque además, bueno, vamos a ver agora aquí a acción repetida, donde ese lanzamento debe ser na caída, ¿no? O mellor pisa sin querer. Ese pequeno toque, uy, escapa ya aí. Sí. Escapou e un apoyo. E agardando que non sexa nada máis que esa dor momentánea ese primeiro momento. Boa noticia que se podía marchar apoyando tamén o tobillo, Sí. O sea, a mellor das novas. E como apuntabas, Alberto, está costando Carballal porque ademais de que Isabela no centro está facendo un moi bo traballo, empezaron Paula e Silvia nos segundos que están orientando moi ben cara ao centro para levar todo ese traballo, non, do ataque cara ao centro, e que a xogadora avanzada que agora volve ao campo, Adriana, que era que estaba executando antes, que fixo un robo de balón, o fixo dunha maneira moi boa. Silvia Loma con dúas mans arriba, acompañadas por Sabela, por Ángela na primeira línea. Mara desdoblándose para esta inferioridade, llevando aí que tenga defensa ahora de Gabriela sobre Silvia, evitando que pudiera continuar coa circulación. Tamén moi inteligente Silvia, sabendo que son unha menos, que ven agora Sabela. Uy, vaya golazo de Sabela, maravillosa acción de Sabela.
Decíamos, arañando y Silvia ahí un par de segundos a este crono. 4-7. Está xogando tamén moi ben o Guardés en inferioridade numérica, le van dúas. Se non recordo mal anterior, pode que fora empate. Sí. Esta de momento pois se va engañando porque acaba de ser a parada de ver agora. Atacando de novo, sacando de golpe franco aí as xogadoras do Ferretería Molares. Carballal buscando lanzamento, toca Vera, pero consigue aí o gol Sabela Lorenzo. Que agora entendemos por que tiña ganas de seguir no campo, Moi ben a rapaza, estaba facendo un moi bo inicio deste encontro e agora que sacou ese brazo a relucir para reducir a distancia, xa encarando o Ecuador desta primeira metade con 5-7 no electrónico. Aí está iniciando de novo ataque en inferioridade Silvia, arrastrando moi ben a dúas xogadoras que ven levada a superioridade cada lado de Mara, pero aí estaba Iria. Que ven Iria aí tapando e ademais como se suele denominar, non? Esa parada en bloque índolle con todo o brazo armado da xogadora que lle dá a oportunidade agora ao Carballal. Esa pelota que se vai a perder pola lateral, non é quen de domala Emma Puente. Que levou aí un golpe na faciana, non? Que non foi capaz de coller ben a pelota. Escapouselle a xogadora. De novo, reorganiza as fichas María no seu ataque. Sigue o 5-7 a prol do Meical Atlético Guardés. Vai novamente Silvia, como dou ese paso a dereita. Como cambiou a dirección para topar esa fenda despois dese arrastre de Ángela no pivote. Vai Silvia novamente buscando cara ao extremo. Favorecello, Reseite, o gol de Silvia novamente. Cuarto gol xa de Silvia Lomba. Se está pasando moito do ataque do Guardés por Silvia. E a verdade que o está asumindo dun xeito extraordinario a central do Meical Atlético Guardés. Modificando a primeira línea ahora. Aí o Carballal, Patri buscando a Gabriela que estaba espacio libre. O gol de Gabriela. Que ademais de potencia tamén é calidade. Como define aí a xogadora do Carballal. Sen tempo para o descanso, que ven o saque. Ahora que ven Silvia tamén de novo. E igual que na defensa do Guardés, estánse cerrando agora tamén moi ben as xogadoras do Ferretería Molares Carballal. Aí quería ir Silvia a codar a topar ese carreiro entre 1 e 2. E agora que se desdobla de Mara, vai a buscar ese primeiro 2 para 2 Silvia, habilitando cara al lado esquerdo. Moitísimo espacio, buscaba ese cruce Isabela para Silvia. Aproveitou o servizo Patri, pero vai haber falta a prol do Meical Atlético Guardés. Ese pequeno toque na man, non? De Patri, moi ben a defensa. Ollo que estamos en pasivo, segundo pase, terceiro pase. Hai que lanzar, o lanzamento non atopa o arco aí de Ángela. E correndo xa o Carballal. Erra aí recollendo o balón novamente Isabela Lorenzo. E Ángela que destas avanzadas correosas que ocupan moitísimo espacio, desas que como xogadora queres ter no teu equipo non en contra tamén, Sí, o que falábamos, por exemplo, a fin de semana pasada con Carla Melón no Cangas, naquela final que ocupaba o filtro que facía ela era descomunal. O gol agora na contra de Ángela, despois desa recuperación desa boa defensa do Meical Atlético Guardés. 6-9, que impide o tempo morto vai a ser o banco do Ferretería Molares Carballal. Vamos a ver se escoitamos as verbas do adestrador. Dependiendo de que subir, hay que subir. No puede ser que lleguen todas arriba y tú todavía estés en el medio del campo, tía. Porque lo tenemos ganado 2 para 1 por este lado y no estás. Bien, situación que hace mucho en la circulación, sobre todo la zurda, aunque también hacen de la diestra. Bien, joder, en el momento que esté circulando y esta tía esté empujando con esta, la 2
Pois aí as verbas do banco do Carballal. E insistindo, a verdad que sí, que eu boto un pouquiño en falta ese xogo cara ao exterior que lle está faltando ao Carballal, e que, como dicía o adestrador agora no banco, non? Vamos a sacar éxito diso, porque a verdade é que Ángela está facendo ese primeiro filtro no avanzado e está lle dando moito rédito ao Mecalia Atlético Guardés. Sí, ademais tamén incidindo, aí o temos, non acaban de facelo moi ben, que tocou Vera ese balón, esta parada de Vera novamente. Ese é o mismo procedimento que estaba utilizando tamén o Guardés con esas circulacións no momento no que o balón vai cara a zona de extremo, para poder aproveitar todo ese espacio, todas esas calles 1-2 que apuntaba agora Sergio. E tamén como foi o reparto de tarefas, non? Aí como Monse lle decía, oye, mira, que está moi ben, pero hai que baixar a defender tamén, Silvia con espacio buscando ese 1 contra 2. E que forma de decidir Silvia nesa opción en carreira. É unha xogadora que ten unha moi boa visión de xogo. Ahora vamos a ver como vai a ser 1 contra 1. Pero ten esa capacidade de, no segundo paso, decidir si cara a un lado ou cara a outro, e ser capaz de ter esa lateralidade para o lanzamento. Vemos aí Isabela tamén. Que va a esquina, non se atreveu ahora Daniela no lanzamento. Agora outra vez buscando e o gol que consigue Adriana. Vamos a abrir os peros desta Final Four, Alberto. Isabela tiña que lanzar un pouquiño máis entre ese espacio de 8, 9 metros que antes tivo moi boas accións. Está moi ben tamén decidir penetrar e fintar, por suposto, pero ten capacidade de sobra para poder facelo dende atrás. Iniciando nuevamente Ben Patri, al lado derecho va Gabriela por fora, e o gol de Gabriela. Aí o quinto gol de Gabriela, dos 7 que leva o seu equipo. Que 2 ataques se acaba de facerlle tamén caso todo o equipo, o seu adestrador, porque, bueno, foron facendo ese tipo de procedimentos para ganar esas calles por fora. Iniciando de novo, ven a recibir Sabela. Tirando zona a súa compañera, ven Sabela buscando esa opción de 2 para 2. Aí o balón quedou de atrás a Daniela. Sabela novamente levando o balón a izquierda. Non se atreven no lanzamento ahora. Novamente Sabela, non se atreven no lanzamento tampouco. Ven levada a superioridade de lado dereito, tocou Iria. Sí, ese 7 metros na defensa de Daniela. Aí creo que foi a xogadora do Carballal, Emma Puente, a que estaba dentro da área, non? Que había caído por esa invasión ante o lanzamento. 7 metros que vai a lanzar Ángela agora. Ángela no lanzamento, conseguindo gol Ángela. Notase que hai traballo aquí nestes 7 metros. Además iría unha porteira aplicada. Como se foi abaixo nos 2 7 metros. Parou o primeiro a Daniela. Non foi quen de ataxar este lanzamento de Ángela. E 7-4 no electrónico agora. Iniciando nuevamente frente a Molares, Carballal, venga, defensa ahí, rochosa de Ángela. El balón en movimiento nuevamente. Que ven balón para Patri, que ven buscada. Y el gol de Patri, que ven ese tú a miña. La verdad que como se nota que os rapaces e as rapazas se van escoitando as retransmisións, porque xa xogan os golpes francos, Vai ser máis cousa dos adestradores, que tamén nos escoitan seguro. Ven novamente que ven esta defensa agora moi profunda do Carballal. Ben se anticipou agora. Vai a haber golpe franco pro novamente de Mecalia Atlético Guardés por ese agarrón sobre Ángela. Estáis un pouquiño precipitado agora o ataque do Mecalia, pero sí, que seguro que está traballado tamén, Ademais agora fixo un cambio moi ben esa impar de Gabriela. Gabriela buscando un apoyo, a verdade que viña moi sola, Sí. Viña soa. E agora que tiña que calmar tamén un pouco Guardés. Está María pedindo calma. Son estos momentos de locura, non? Que hai no partido. Oye, podría plantexalo Sergio. Antes quedou aí arriba defendendo Isabela nun 5-1 foi a causa dunha disuasión, pero sí que lle entorpeceu un poquinho máis o ataque, o Guardés. Buscando nuevamente que ven aproveitando esa circulación do extremo, pero aí estaba Iria poñendo a súa quinta parada para manter o seu equipo, insistindo unha e outra vez nesa circulación de extremo e aproveitar ese carreiro entre 1 e 2.
Sí, os dous conxuntos porque lle é moito máis sinxelo, é moito máis fácil levar o balón cara dereita. O Guardés sí que ten zurda, entón combinou moi ben. Vamos a ver aí o lanzamento de Emma que transforma. E dicíamos que o Guardés utilizou dos dous lados para acabar tanto dun lado como do outro ou para ver esa internada que acabamos de ver agora de Isabela, que é a xogadora que acaba de cambiar María para darlle entrada de novo a Silvia. Volta a pista Silvia Lomba. Va a iniciar el ataque de nuevo Mecalia Atlético Guardés. De izquierda que la derecha, buscando ahí Daniela. Que ven a defensa, como foi con todo Emma, a tapar ya Silvia. E avanza a producir os 2 minutos para Emma. Primeira superioridade para o Mecalia Atlético Guardés. Esa calle na zona esquerda da defensa do Ferretería Morales Carballal a que máis está castigando o Guardés. E vamos a ver agora a Ángela neste novo 7 metros. Ángela, parada foi de Iria, como lle aguantou arriba agora Iria. Nótase que hai moito traballo de vídeo. Miramos aí que Ángela dice, eu tirei forte, pero no. A parada de Iria foi impecable. E lle dá o Carballal, celebramos que volva Olaya a pista. Iso significa que non foi nada, que foi un golpe ou un susto tamén pudo levar a rapaza. Vai Patri, buscamos esa pinta en Xiro. Llegó Gabriela para recuperar el balón. Y ahí va Gabriela cogiendo nuevamente Carreiro. Cara al lado derecho, Patri. Golazo de Patri. Que ben a lo xogo ese balón. Aí arriba na escuadra. Lonxe da intención de Verán. Vamos a ver aí que propón Daniela. Agora os mandos do ataque do Mecalia Atlético Guardés. Daniela apoyándose en Adriana. En Silvia con espacio, balón a esquina. Invasión de área ahora da outra Daniela, de Daniela Pacheco. Oportunidade do Carballal para igualar o partido despois de 24 minutos. Sí, tamén un partido de alternancias no marcador. Xa o falábamos na entrevista mentras Patria aí intenta continuar o balón. La máxima igualdade que hubo nos encontros de Liga. Gañou en Carballal o Carballal de 3, en A Guardia ganou o Guardés de 2, así que... Que ven ahí, vaya parada nuevamente, como tocó Vera. Esa intención de o pivote de Isabela. Non é unha boa nova para ningún dos dos conxuntos que as porteiras estén parando tantos balóns, para os intereses de cada un deles. Atacando de novo a Daniela dentro do centro. Silvia, Adriana acompañando en los flancos. Ahí Daniela buscaba, ven ahí a defensa de Patri. Atacando de nuevo, poniendo balón en un momento Ángela. Adriana con Daniela, balón a esquina. Y ese pase consiguió uno domar a su compañera en la esquina. Ángela, Silvia con espacio, buscando un contra dos. Balón a esquina, no se atreve, no. Lanzamiento Daniela Pacheco. De nuevo balón a Silvia. Golpe franco y hay aviso de pasivo. Iniciando de nuevo, va Silvia buscando esa fenda. Que vai a haber 7 metros. Silvia que non lle ten medo a facer esa internada aí entre as defensoras do Carballal, que elevaron non un pouquiño o nivel de intensidade agora. Vamos a ver se Ángela ahora quen de transformar os 7 metros. Agora sí. Novo gol para Ángela. Terceiro, segundo dende a liña de 7 metros. O anterior fallou uno. Pero desta vez sí que conseguiu meterlo na caixa de 12. Menos a de 4 minutos para chegar ao final deste primeiro acto. Iniciando Olaya, apoyándose en Patri. Apoyada aí no seu pivote. Gabriela forzando. Patri novamente buscando 2 para 2. Caballa esa línea de pase con Estela. Pero non conseguiu conectar con seu pivote. Gabriela novamente saliendo. Lanzamiento de Gabriela entre a defensa de Vera. E ollo que non é sinxelo despois para Vera coller ese balón, porque de feito estaba pendiente de onde botaba e de como botaba, non? Ces receites que xa se converten en pelota de rugby, Sí. Ven o lanzamento, dias colexiados que non hai nada, pechou ben Gabriela. Ven correndo de novo o Ferretería Morales Carballal. Ven a poñer un poquinho de pausa agora. E iniciando ataque Olaya. Lanzamento de Olaya. Y golpe franco a prol de nuevo
do equipo azul. Non sei que máis as facianas a das xogadoras. A humidade que está empezando a haber aquí, ainda me comentaban fai un rato que esperamos que agarde ben a pista. Outra parada de Vera, o reseite de Emma, o gol de Emma. Dicíame antes que agardaban que non se condensara demasiado a humedade que está empezando a haber no ambiente, porque despois o ter que poñer os radiadores para evitala, a calor iba a ser incesante. O golazo que consigue agora Mecalia Atlético Guardés. Pois se o calor vai ser incesante agora que ven subido ese balón por parte do Carballal, decía Alberto, se o calor vai a ser incesante agora, non queremos saber despois cando toda esta grada se tinga de verde ca afición do Meaño, Sí, sí. E recordamos que despois a 7 temos a segunda das semifinais, onde estará o clube locatario Patri buscando ese pase cara a súa compañeira, cara a Estela, pelexando aí. E queda o balón, que hai golpe franco a prol do Ferretería Malares Carballal. Vai ser Gabriela que empoña o balón no momento da línea de banda. Olaya recibindo, iniciando de novo cara a Patri. Balón a Gabriela, balón por enriba do arco de Vera. E que inteligente agora Vera, variando un poquinho a distancia, non, a hora de executar o lanzamento. Sale un poquinho máis, iso fixo que Gabriela tiviera que lanzar máis rápido, non se encontrou tan cómoda. Turno agora para que, bueno, María apuntale un par de cousiñas. Pois hai indicacións para este pouco máis de minuto 20 segundos que quedan, tratando de asentar novamente as súas xogadoras, porque agora sí que quen se asentou ben foi a defensa do Carballal. Sí, por iso lle estaba dicindo que mantiveran as calles, que mantiveran esa anchura, que se lle deixaban tirar as extremos, que persistisen, non, ese intento de que continuaran tirando as xogadoras que se encontran nos currunchos desta pista do pabellón de Dena, que continuaran facendo esas labores e ademais, bueno, separando un poquinho tamén a defensa da zona central, non? Ven Daniela Silvia buscando ese cruce, buscando esa acción de 2-2, caeu Silvia. Vai a haber golpe franco. Pues ese golpe, non, ese contacto previo a que se levantara de novo, aí incurriu en paso Silvia, moi ben indicado, golpe franco. Daniela Silvia levanta ese golazo de Silvia Lomba novamente. Teniendo 11-14. Ben Patri con potencia novamente, 3 defensoras con Patri Teijeiro. E agora Carballal, que lle restan 30 segundos. Patri que está dicindo ya aí a Olaya, bueno, Olaya tamén lle comentou que faltaba pouco para rematar. Ben Gabriela, balón para Patri na cinta, ben saído, e o gol de Patri. Veo yo que lle quedan 12 segundos o Guardés. E ben Silvia correndo. O balón no flanco dereito, Silvia vais a atrever no lanzamento, senón que ven a habilidade. Que asistencia, que gol de Ángela. E como xogou co tempo aí Silvia, Sí, a verdad que moi ben, con moita calma para eses últimos 10 segundos, ¿no?, que restaban desta primeira mitade, para por un 12-15 no marcador que reflexa a igualdade e ademais pues reflexa o constante que foi o Mecal Atlético Guardés nesta primeira mitade. Sí, porque creo que a diferencia, aparte do 0-0,
foi achegarse un gol Carballal, non conseguiu novamente poñerse nese empate e outra vez outro impulso do Guardés para marchar de 3 cara ao descanso. Nós tamén imos a tomar uns momentiños de descanso mentras quedades cos mellores xogadas e voltámonos en 3. Escoitámonos. retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boy, your luck
voltándose aquí a un oso posto no Coirón Area para disputar este segundo acto, donde recordamos estado Ferretería Molares Carballal 12, Mecalia Atlético Guardés 15. Un partido que está sendo vibrante, no que está quizáis un poquinho máis plantado o equipo do Baixo Miño. Sí, sobre todo salieron con una intensidad defensiva muy alta. Creo que iso lle fixo tamén entrar un poquinho máis tarde no encontro o conxunto de Ferretería Molares Carballal. E bueno, esa tónica, non, que se levou durante toda a primeira metade, que fixo que leven esta renda de 3 goles agora mesmo para o inicio desta segunda metade. Pues aí recordamos, o Mecalia Atlético Guardés, que foi o quinto clasificado desta Liga Ouro Cadete Femenina, enfrontándose ao Ferretería Molares, que foi o cuarto clasificado. Unha liga que hasta a derradeira xornada, onde tuvo reviravoltas, voltas e recontravoltas, na que o séptimo pasou a cuarto, outros pasaron de quinto a terceiro, o cuarto pasou para séptimo, bueno, un montón de combinacións aí que non se supo quen aí a disputar hasta que se non a chicharra do derradeiro dos partidos. Sí, porque bueno, iso tamén denota a gran igualdade que hai. Oi, vaya paradón de Julia Lomba, que está ocupando agora a porta do Mecalia Atlético Guardés, decía Charlie. Xa non sabía o que estaba contando, pero además con esa intervención que acaba de facer Julia, decíamos, non, que esa máxima igualdade que había na categoría cadete feminina con eses trocos, non, nas últimas xornadas de postos dos diferentes equipos, porque hai unha moi boa xeración aquí nos diferentes equipos, que ven ese bloqueo. Vaya bloqueo que ben aproveitou, fantástico aí Silvia Lomba, novamente sexto gol para Silvia. Bueno, tamén María facendo algo que fixo Fabio na Final Four juvenil, que foi cambiar as porteiras, non? No descanso. Sí, buscando mellor unha... Oi, que ven outra vez, que ven levada esa superioridade novamente para o gol de Sabela. O anterior atopouse con Julia, pero desta vez Sabela sí que perfora a portería de Julia. 13-16. E vemos agora que está Paula no extremo, seguro que vai a incidir un poquinho máis nos desdoblamentos. Podemos ver aí Silvia, balón a esquina de Silvia, novamente vais a atrever. Qué fantástico gol agora de Paula. Que se María sigue con esta tónica, tampouco é descabellado que miremos a Ángela no extremo para que desdoble ou para que efectúe lanzamentos de un extremo, que é unha situación na que ela tamén se move moi ben. Escapou o balón aí a Gabriela, pero conseguiu de malo en Leila, balón para el lado dereito, gol de Patri. Eses desdoblamentos que lle están facendo moito dano os dous conxuntos, E escapou o balón agora a Sabela, a posibilidade do Carballal, que ben se anticipou Silvia Lomba nesa contra que trataba de buscar Carballal. Esa mixta, non? Xa de Gabriela sobre Silvia. Aquí non se regala nada, Alberto? No. Aquí está todo estudiado. Mira, ante a Silvia, Ángela que pasa a primeira línea e iniciando, buscando aí, que ben lle forzou a falta. Fantástica acción de Sabela sobre a outra Sabela, sobre Sabela Lomba. Ven buscando ahora que ao lado dereito Patri vai a tomar o balón. Que ven aí cerrando esa posibilidad de que pudiera Patri facer esa internada. Olaya buscaba esa penetración, o golpe franco que consigue forzar aí agora diante de Silvia. Está, mira, curiosa acción do Carballal, renunciando a xogar co extremo dereito, metendo ao pivote moi enriba do lado esquerdo para deixar ese carreiro Baleiro gañar a superioridade de cara a ese lado. A ollo aí que acaban de deixar solísima a Mara no extremo dereito. ¡Ay, con qué calidade! ¡Qué maravilla de gol de Mara! Claro, ter tanta profundidade nesas zonas exteriores, o que falle que queda moito espacio habilitado para os extremos. Aí ese espacio non que acaba... E aí non sei se se mirou nas imaxes, pero antes dese gol de Mara, quen saltou a defender foi o adestrador, Como chegaba a indicarlle a súas compañeiras, as súas xogadoras, que estaba totalmente sola Mara. Iso quere decir moito de
da preparación do encontro, non? Tamén por parte de Sergio e de Monse, que ven agora Sabela movéndose sen balón. E agora con unha defensa tan aberta, moi ben Silvia achegándose para poder xogar ese 2 para 2. Hasta 4 xogadoras do Carballal defendendo a Silvia Lomba. Decía que igual non é tan ventaxoso que fagan un desdoblamento porque están achicando espacios, ¿no? Con xogadoras como Adriana, como Sabela e como a propia Ángela dende fora poden facer moito máis dano indo a uns para uns e a partir de aí que sexan elas mismas quen respondan aos ataques das súas compañeiras. Camiñamos cada minuto 5 deste segundo acto. Olaya coa pelota con Patri. Aí ven Olaya tratando de zafarse de Ángela no avanzado. Quería habilitar de aí o carreiro a súa compañeira Sabela, pero non conseguiu conectar. Estela con Gabriela. Patri estaba xa de buscar ese espacio no desdoblamento da súa compañera de Victoria Casado. Buscando novamente Olaya. Ven a defensa do Mecalia Atlético de Guardés. Moi firme aí todavía a defensa do Mecalia. Sí, agora xa no minuto 5 do encontro. Moi ben plantadas as xogadoras do Guardés despois deste arranque da segunda metade. Vai a poñer de novo o balón no momento Estela. Apoyándose en Patri, balón a esquina. Nuevamente Patri, aí un desdoblamento, unha caída de Sabela. Vai a haber golpe franco e aviso de pasivo no ataque do equipo azul. Que ahora falábamos antes, ¿no? Ben flanqueado que está a Isabela con Paula, con Adriana y además ahora que ven ese lanzamiento de Patri. Donde Julia nuevamente. Se anda por arriba a Obenc, o bo traballo. Isabela non está acertada en ataque hoxe, pero está facendo un moi bo traballo. De novo Mara solísima no lado extremo. E outro gol de Mara. E ollo porque Sergio vai xa ca tarjeta do tempo morto, porque isto de ver un falalo non no descanso intuimos, non arriscar un poquinho máis, pero a xogadora que ten que facer esa cobertura, cerrar o espacio, non está de todo atinada, non, facendo esas axudas. Pois con 14-19 escoitamos a Sergio de Monse. Pois aí chamada de atención de Monse. Sobre todo buscar o respetar o sistema de xogo, o plantexamento de partido que se tiña para volver a encarrilalo. É que é un momento no que as xogadoras teñen que ser máis disciplinadas agora, porque se empezan a facer a guerra pola súa conta. Esta distancia que de 5 agora mesmo non a prol do Guardés pode, bueno, agrandarse un poquinho máis, como é lógico, unha chamada a orden para que as rapazas volvan de novo a iso que estábamos mirando, pero claro, se tes a Julia diante facendo, creo que a terceira parada, non? Terceira parada xa de Julia. O cuarto lanzamento nesta segunda metade, correndo aí Ángela. Bien pasos, recibindo aí a súa compañera, que ben sacada Silvia, que era al lado esquerdo, e quedou trabada porque xa estaba o 2 contra nada. O 2 contra ninguén, novamente, zafándose aí da defensora. Escapoulle no último momento o balón aí a Sabela Lomba. Xa estaba franco para o lanzamento. Que volvo a repetir, non está atinada nas accións ofensivas, pero está facendo un auténtico traballazo aí nese 3 defensivo, Aí ven Patri, mira como recibiu, como foi quen de ter que sacala cara esa cinta de brazo que non poidera coller o lanzamento directo. Olaya con Patri novamente. Balón no lado dereito. Ahora levando cara al lado izquierdo. Ven Gabriela cediendo balón. Vais a tener Gabriela. Y otra vez Julia Lomba. De novo
Sabela tapando a súa compañeira no lado esquerdo, chegando ao lado dereito ese balón do Carballal que ten que ir cara ao extremo. Moitas dificultades ahora, momentos de apuro para o Carballal. Buscando balón cara a Mara, non se atreve no lanzamento. Ven agora falta de Olaya. E acude novamente Sabela na súa axuda. Silvia Lomba ordenando novamente o ataque dende o centro. Iniciando ataque novamente, desdoble de outra vez, insistindo en outra vez. Ven Silvia buscando ese 2 contra 1. O lanzamento con fortuna, gol de Silvia Lomba. Séptimo gol de Silvia. Silvia que ten moita tendencia, sale moi ben os dous lados, pero gusta moito máis salir o punto débil. Ollo aí, sí, os pasos de Vitoria, sí. E decía, gusta moito máis salir o punto débil e acaba de facerlle un bloqueo fantástico a súa compañeira Paula para gañar ese 3-2 cara a zona dereita. Ben Mara, que ben levado a superioridade cara ao lado extremo esquerdo, non se atreveu no lanzamento. Ben novamente Adriana, balón para Silvia e pasos. E son pasos porque despois de superar co segundo paso, como non foi quen de sobrepasar de todo a defensora do Carballal, Silvia fai un doble apoio e incurre aí nese espacio que ven agora. Ben Olaya para Sabela e o gol de Sabela Lorenzo. Moi ben Olaya, que está conectando moi ben cas súas compañeiras, pero non está tendo esa frescura, non, que lle aportou as compañeiras na Final Four juvenil femenina. Atacando de novo Ben Daniela buscando ese lanzamento. Ya decía Sabela, pero non foi quen de conectar ben. Sabela con Silvia buscando cara fora novamente. Vaya a sacar os 7 metros en esa defensa de Estela Ogando. E ademais agora tamén moi atrás estaban as defensoras prácticamente na liña de 6. Vaya Ángela o primeiro amago e o gol de Ángela. Que ben define, non? Agora sí, con un poquinho máis de pausa, non tirando tan rápido cando Siria é unha porteira que achica moito espacio no momento do lanzamento. Que ven agora a abrir a vaya finta. Uy, vaya armado intermedio. E aí a nosa compañeira cámara que quedou no fío, Que Martín dice, bueno, temos por ali, non fixo niña parada todavía nesta Final Four. Ainda non temos, non lle temos anotada a Martín, aí casi ya temos que anotar a Rachel, que estuvo aí a piques, Pois iniciando de novo Miquel Eléctrico Guardés, Ben Silvia novamente buscando esa penetración a parada de Ia, pero vai a haber 7 metros. De novo ese toco final de Patri. Exacto, polo contacto ese o final no lanzamento, a defensa estaba ben, pero no último momento vamos a ver de novo a Ángela. ¡Qué golazo! Con qué serenidade de Ángela. Que obliga de novo a Sergio a pedir o seu tercer tempo morto. Faltan pois 20 minutos para rematar o encontro. Vamos a escoitar os adestradores do Ferretería Morales Carballal. Pois aí xa pensaba que nos caía outro tempo morto do silencio, Eu estaba pensando que se pasaran a pizarra tamén, Pero aí ahora non lle queda Monse outra máis que non ir a épica, pero sí con cabeza empezar a iniciar esas defensas presionantes, individuais e sobre todo sin prisa todavía en ataque, que queda moitísimo partido, pero estamos falando de pedir un tempo morto hai menos de 5 minutos, con 14-19, ter que solicitar o terceiro tempo morto con 15-22. Iso é que está mirando algo que non lle gusta
tamén moi ben pola súa parte por frenalo o antes posible. E agora sí, ese agarrón por parte de Paula Gabriela, que intenta tamén rascar aí esos 2 minutos. E yo non sei se é decisión de María ou decisión das rapazas. Eu penso que as rapazas agora están un pouco descolocadas con ese doble pivote, pero Ángela que estaba aguantando moi ben agora Emma. E outra vez o balón fora, que grande se está facendo Julia. E non é doado tampouco superar ante un desdoblamento que as dúas xogadoras que están fora, que o avanzado se queda aí arriba, non? Porque está restando moito espacio. Oi va con toda a directa e o gol que sube arriba de Isabela. Ese golpe con Emma. Está diciendo ahí el colegiado que... Yo creo, mira, está hasta Isabela suspirando de decir, uff, madre mía, lo que acaba de ocurrir aquí, qué potencia acaba de imponer Isabela en ese ataque. Y los 2 minutos para Emma, esa segunda exclusión de Emma. Celebramos, ¿no? Ese gol que lle facía falta a Isabela, que le va buscando desde tantos minutos atrás de este encuentro. Que llevamos a volver a decir desde aquí que están muy bien esas internadas, que tienen capacidad de sobra para hacer lanzamientos desde esa zona intermedia de 8-9 metros. No me canso de decirle, trabajo de Ángela no avanzado, ocupando espacio, filtrando primero. Está nuevamente fortísima Ángela sobre Olaya. De que entre Ángela e Isabela, a defensa do Guardés está levando seu nome ao seu selo. Sí. Escapou o balón a Patri, vai a conseguir domar. Non vai haber golpe franco pro novamente do equipo azul, do Ferretería Molares Carballal. Recibiendo ahí un desdoble de Isabela, balón para Gabriela, cara fora, va a ir a buscar Gabriela, va a insistir Gabriela, ya estaba Ángela ahí nuevamente, pero qué golazo de Gabriela, espectacular. Que paró muy bien ahí el ciclo de pasos de nuevo. Isabela que lle dice a las compañeras que se den prisa. Y ahora... Bueno, sí, precipitación de Isabela. Non estaba marcador como para que o Guardés precise correr tanto, non? Son 7 goles de renda, ahora teñen que facer ataques largos. E o que ten prisa é o Carballal, claro. Aparte que está Guardés en superioridade. Ese agarrón aí, efectivamente, a Isabela, que xa é tamén é a segunda, non? Sí, segunda exclusión tamén de Isabela. Que eu penso que agora foi un pouco fruto esa pequena frustración que acaba de sufrir despois do gol. Xa se liberou, acaba de facer tamén unha acción moi rápida. E a ver esta igualdade que prepara o... Pero aí está, sigue Julia Lomba o seu, quinta parada de Julia. Van a ser 7 metros. E que aí vaya internacional, Gabriela Martins. Gabriela primeiro amago. ¡E a parada de Julia! De que se tes a Julia así, a verdade é que é moi complicado que se poida facer algo máis, non? Que temple baixo paus de Julia, agarrando o lanzamento de Gabriela e atinando. Porque non era sinxelo, que potencia levaba ese lanzamento de Gabriela. Atacando de nuevo, 5 para 5, ahí va buscando Ángela, lanzamento por fora. Equivócanse aí as xogadoras do Guardés, non é igualdade, tendo a Ángela fora, tendo a Daniela que acaba de entrar agora, estando Silvia, moito máis sinxelo que busquen os uns para uns, que perdan un poquinho máis de tempo, porque ademais o Carballal estaba subindo a defensa e iso iba a provocar moitas axudas, e bueno, tamén xogadas favorables, non? Os intereses das xogadoras do Baixo Miño. Superioridade agora para Carballal, sigue Julia o seu. Séptima parada da porteira do Baixo Miño. Como dicía, agora a superioridade do equipo azul. Patri vai a buscar ese primeiro bloqueo, anticipouse aí Silvia Lomba no impar, ven Silvia na contra, o gol de Silvia Lomba. E xa que Silvia faga un impar, que rouba un impar, ademais estando en inferioridade numérica, dice moito de como están as xogadoras do Guardés no partido, Gabriela, balón cara a Emma. Emma sí consigue superar a Julia. E bueno, este intercambio de goles que o Carballal non lle beneficia, que o Guardés está encantado. De feito, xa miramos como Silvia está manejando ahora moi ben o ritmo do encontro. Van a recuperar agora mesmo a xogadora excluída. E Ángela vai a ser a que vaya cara ao pivote. E agora ese 3-3 que pode facer o Carballal, que non podía ter feito antes.
Ben Sabela con potencia, penetrando. Vaya a sacar yo 2 minutos nese agarrón por las costas de Patri. Agora sí, con máis espacio, está perfecto, non? Esa internada de Sabela con ese un para un abaixo, non? Que encontraba aí a Patricia Teijeiro. E mentre vemos a Ángela preparada de novo para executar os 7 metros. Ángela parada foi de Iria. Y creo que dudó un último instante, porque parece ser que moveu aí un pouquiño o brazo. Le vemos aí. Que ben levado, golazo espectacular agora novamente de Emma. María pedindo calma, non, as súas xogadoras. Tamén aí Carballal sendo un a menos. Que ven agora Ángela. Golazo de Ángela. Con ese 4-1, non, que estaba plantexando Carballal. Teñen que facer este tipo de apostas un poquinho máis arriscadas para ser valientes. O que pasa que estaba moi separado Olaya, non, das dúas defensoras desas 4 que estaban formando a línea atrás. Outra parada de Julia. Aí sí. Oitava parada xa da porteira do Mecalia Atlético Guardés. Correndo Mecalia. Buscando a fenda e atopando gol novamente Sabela. Agora sí, Sabela xa se soltou. E agora o problema, non, de ter pedido tempo morto antes é que hasta que non pida, que ven agora Emma, non, loitando con ese balón, decida, hasta que non pida un tempo morto María, non van a poder darlle instruccións dun xeito máis calmado mentre miramos este auténtico golazo de Gabriela, descomunal. Tanto Sergio como Monsa, súas xogadoras. 19-26 no electrónico. Na segunda parte, minuto superado 16. Iniciando Silvia. Buscando cara al lado izquierdo. Silvia va a buscar ese bloqueo de Ángela, buscando acción de un contra un. Venga, defensa agora do Carballal, recordamos en inferioridade. Falábamos tamén, non, nas Final Fours anteriores, ese balón que intenta chegar a Daniela, que nos momentos de... vaya golpe entre Olaya e a súa compañeira, cando son superioridades numéricas, hai veces que os un para uns están ben, pero é mellor evitalos para darlle máis continuidade ao xogo. Silvia, vaya golazo de Silvia Lomba. Está intratable a xogadora do Guardés para por ese 19-27 no electrónico. Gabriela, balón ao lado dereito, escapa o balón a Emma. Mira como corre, aí vai Julia. Asistencia para Ángela, o un contra 3. Pero aí chegou Mara na axuda. Vai a continuar. Ángela, asistencia de Mara. E vai a haber 2 minutos para Laia. Vaya asistencia de Mara Ángela. Ese gol, o te has comentado tú nas anteriores Final Four, este gol que suma máis 2 en medio de un gol, eh? Sí, totalmente. Grandísima acción do equipo de Guardés. E moi ben Ángela frenándose, e moi ben Mara correndo aí cara ese espacio, despois esa fin do punto forte, e asistindo de novo a Ángela, que na liña con ese máis 9 no marcador. Se xa tiña as alarmas Carballal, agora máis todavía, Escapa o balón a Gabriela, pelexando aí Mara por a pelota, que chegou a súa compañeira Victoria Casado coa pelota, aí está buscando lanzamento. Victoria por enriba do arco de Julia. Isabela, que estaba no lado esquerdo da defensa, despois chega para por esas mans aí por arriba, que ven. Que asistencia, non foi quen de domar o balón aí. Daniela, balón para Carballal. Patri, tampouco se lle escapa aí a Patri, correndo de novo ahora Mecalia Atlético Guardés. Ángela, balón a esquina, e o gol de Daniela Álvarez. Que ben está xogando Guardés, agora están xogando a placer, xa con este máis 10 no marcador. 12 minutos, miramos cousas incluso remontadas tamén máis amplas, queda moito tempo ollo, pero sí que teñen que solventar agora, non, ese handicap, o mellor ese momento de pausa, o que poder dicirlle algo ás rapazas. Vamos a ver como xestionan Carballal agora. Está insistindo unha e outra vez Patri nesa finta, pero está moi ben defendida polo Mecalia. Aí está Patri, lanzamento, agora sí, o gol de Patri. Que foi quen tamén de superar agora. Silvia, que mira o encontro roto, que ben. Que ben acudiu aí Daniela na súa axuda de Silvia. Si a coreografía non estaba ensaiada, acaba de salir a perfección.
A verdade é que sí, o que é un auténtico lujo ver nas caras das rapazas do Guardés un mal saque, non, por parte do Carballal. Miramos a Silvia. Outra asistencia de Silvia Caramara na esquina. Van a ser 7 metros. Se vai a ver. E que ese contacto, e ademais dos que sobran, sí. Xa é a terceira, pode ser? No. A segunda. Esta é de Sabela. No. Leva dúas de Emma neste caso. Sabela que suma a súa primeira exclusión. Digo que me de Sabela do Guardés que leva dúas, non? Efectivamente. Hai un novo 7 metros agora para Ángela. Novo gol de Ángela, sí señor. Noveno gol de Ángela, o quinto dende a liña de 7 metros. Este partido está servido, de entre Sabelas de un lado, de outro. Pois xa mirarás no seguinte, con tanta Daniela. É o que teñen, non, Azar. Hai que empezar a chamarlles polo apellido, non? Sí, ou podemos cambiar, que poden cambiar tamén de patrocinador. Usar Daniela Vigo, porque... Bueno, está. Ahí está, qué golazo de Gabriela Martins. Ese contacto de Ángela, sí. Sí, contacto, ese empurrón, cando xa estaba no aire de Gabriela. E os 2 minutos son para Ángela. E agora que ten que ter cuidado Guardés esa perigosidade que ten verse tan lonxe no marcador, non? Ese máis 11 que fai que as xogadoras se relaxen un pouquiño e que con xogadoras diante que son tan intensas como Gabriela, como Patri, como Olaya, bueno, non lles den un susto, non, ahora neste treito final, Efectivamente, porque hai que saber xestionar tamén eso. Seguro que María tamén é sabedora de que tamén hai que xestionar o banco, non? Para todo o que poida vir despois, que é inteligente. E Gabriela, como lle sacou, como supo agardar pola súa atacante para forzar a falta en ataque. Volvemos a repetir, isto é algo que sí que miramos en certos equipos. Ahora é a xestión, ¿no? Desa diferencia que decías e apuntabas moi ben, Alberto, que ven agora esa internada por parte de Victoria. E agora é o momento no que teñen que xogar un pouco máis, ter un xogo un poquinho máis combinativo. Acaba de facer esa circulación Laura, pois aí Daniela ten que abrir, que siga xogando Silvia, buscar unha xogada dun para un, perder un poquinho máis de tempo, combinar con Sabela ou volver a combinar con Laura, non? Para que pasen os minutos e darlle un poquinho máis de sentido ao ataque. Lindo novo ataque aí Mecaleutéco de Silvia. Buscando cara ao lado dereito, escapouse aí o balón a Sabela Lomba. El balón de novo por aquí para Azul, Patri con espacio, Gabriela vai a poñer potencia, Patricia con espacio, moi ben novamente, asistindo a línea. E gol de Estela Ogando. E moi ben aí as xogadoras do Carballal, tamén moi ben plantadas. Este momento, ¿no? Ahora vemos outra vez ese 5-1 con Patri arriba solicitando pasivo, con ese 8, ¿no? Que é unha circulación de extremo polo lado polo que marcan, aí a temos. E agora moi ben, Daniela continuando con Silvia, ese cruce para... Genial. A continuación estupenda, elevada, e a parada de Iria novamente no lanzamento de Mara. Pero pola contra, se pomos un ataque, este ataque fronte a outro, mentras vemos aí de novo a Victoria, xogadora do Carballal, moi ben aí a defensa por parte de Isabela, levando a cara a línea de banda. Pois un ataque máis elaborado no que arañan máis minutiños, máis segundos, e bueno, que lle fai que o Carballal teña que ter máis presa neste novo ataque. 23-31, moitísima distancia todavía, pero cada vez menos que está poñendo aí o Carballal. De feito, xa está María Doiro co cartón de tempo morto na man, se acaso ten que utilizalo. Buscando aí cara fora, levando ben a superioridade de Gabriela, aunque reciba aí Candela, levando cara a esquerda, ninguén se atreve no lanzamento, e aviso de pasivo por parte dos colexiados. Ben Victoria Casado buscando esa acción, e hai pasos. Balón para Mecalia, Atlético de Guardés novamente. Si Victoria adaptou o balón moi lonxe, yo que se puido facer daño, non, esperamos que non. Pode levantar aí ese golpe. Adaptou o balón moi lonxe, o que fixo que, ahora que ven Silvia, madre mía. Silvia con espacio, contemporizando, 10º gol de Silvia Lomba. Que está, non sei se decir intratable, increíble, porque está facendo un partido moi serio, tanto na faceta ofensiva como defensiva, e se está facendo que o Guardés teña a renda de goles que manexa agora mesmo. Ven Gabriela, outra vaselina de Gabriela.
noveno gol. 24-32. Aí está Silvia poñendo a clase, a pausa, o tempo. Así podemos dicir que a veteranía, como xestiona o tempo esta rapaza. Falábamoslo tamén nas diferentes Final Four, pero como se nota que unha rapaza estuvo en selección galega, xogaron o ano pasado, se torna guardia, non? Todos eses minutos e toda esa experiencia que ven agora, pasivo van a levantar os colexiados, non? Como se nota toda esa experiencia de partidos importantes, non? Ben, Silvia vai a haber 7 metros nesa defensa de Gabriela. Estaba Iria aí xa poñendo o Ferroxo. Estábamos mirando que non levou un pequeno golpe, aí o temos en imaxe, non? Como Gabriela levou ese pequeno golpe con Silvia e Ángela. Seguindo outro gol Ángela. Que sigue o seu, e ollo que esa é a zona predilecta de Ángela para lanzar os 7 metros, Ángela que leva xa 10 goles. 5 dende a liña de 7 metros, errou tan só un. Meteu o primeiro, errou o segundo e o resto xa ata agora sin fallo. Ese balón, esa picardía que mirábamos tamén outro día, que ven agora quiso xogar ese 2-2, moi ben Sabela, moi ben Ángela, baixando a coller aí a pivote do Carballal, a Sabela. Moi ben agora levando Daniela cara o exterior a xogadora do Carballal, esa dorsal número 30 Candela, e o Carballal xa que ahora sube a defensa, non? Presión ao principio, pero xa nos últimos 5 minutos do encontro de novo volven a ese 6-0. Eu creo que xa baixando os brazos un pouquiño tamén ao Carballal. E iniciando de novo Guardes. Silvia, esta non baixa os brazos nunca, No, nin o pistón, a verdade que está a un ritmo envidiable. E agora tamén será o momento no que entendemos que María comece a darlle descanso a estas xogadoras de cara a final de mañán, porque xa podemos decir que a falta de 4 minutiños e medio, con un máis 10 que teñen no tanteador, podense reducir distancias. De novo intenta Gabriela, pero superar a Julia non é nada fácil. E vamos a ver agora o que entendemos ese carrusel de cambios, non? Sí, aí está o primeiro deles. Aí vai ao banco Daniela para deixar o seu sitio a súa compañeira Yasmín. Movo o balón agora o Guardés, dando esa permuta Silvia para que vaya a Sabela cara ao centro. E escapa o balón a Yasmín. Consigue domar, balón a esquina. Lo un pouquinho atrás aí agora a Daniela Pacheco, pero loitou por él. Quedouse co balón. Volve de novo aí Yasmín a atacar. Que venga finta de Yasmín. Oh, qué gol de Yasmín. Fantástica opción de Yasmín ahí. Vamos a ver ahí Yasmín, que lle dice Ángela, ahora o huevo avanzado. Vamos a ver qué tal se desenvolve esta xogadora agora na faceta de avanzada. Ben Patri buscando a finta do lanzamento, balón peta no longueiro, pero hai golpe franco novamente a prol do equipo azul. Patri buscando unha e outra vez, balón cara a esquina, vais a perder, vai a ser balón novamente para o equipo do Mecali Atlético Guardés, recibindo moi atrás o ataque. E agora xa Silvia o banco, Ángela o banco, Sabela asumindo. Sabela o seu. Que entendemos que será o seguinte cambio. Non, xa está sacando agora as xogadoras de pista que máis minutos tuveron, que foron as que lle deron, non? Xunto con Vera na primeira mitade, que fixo paradas moi boas. Momentos moi bons. Agora ese balón que vai cara a esquina, de novo ataca Patri, vemos que se levanta. Lanzamento de Patri duro, seco. Sexto gol de Patri Teijeiro. Viñendo 25-36. E aí María que lle as súas xogadoras que calma, e vemos como está Adriana, Yasmín. Ali vemos a Daniela, entrou tamén Carolina, non? No extremo dereito, esa pivote que xogou a semana pasada a Final Four infantil. E agora pois estes 5 minutiños de descanso que acaban de ter as xogadoras
do Guardés que de cara a mañana van a ser muy importantes. Ben Yasmin buscando cara fora. Vai a haber pasos. El balón para Mecali Atlético Guardés. Patri dentro do centro. Iniciando Victoria. Balón na esquina. Vais a traer no lanzamento. E aí está o gol que consigue Zoe. Menos de minuto y medio, Sam. Este máis 10 que por cómo se presentó o partido ao principio, castigo un pouco excesivo, ¿no?, para o Carballal, porque salieron moi ben plantadas, a verdad que propuxeron cousiñas moi interesantes no partido. Aí vai Carolina, que supera polo corto a Iria. O que pasa que eu penso que esa regularidade durante todo o partido a nivel defensivo, sobre todo, sí, sí, do Guardés, que apoyados con dúas porteiras de moitísima calidade, lle fixo pouquiño a pouquiño ir abrindo esa fenda. Bueno, ver este máis 10 agora a falta de 40 segundos. Pois aí vai a que vai a ser seguramente a derradeira posesión do Mecali Atlético Guardés. Adriana, Yasmin e recibindo naquel lado Miela. Yasmin apoyándose en su compañera, queda ese balón suelto, pero ahí estaba para recibirlo. Pivote do Guardés. Quedan 15 segundos. Xogadoras do Guardés que xa vemos aí en imaxe como están saltando no banco, sabedoras do que acaban de conseguir despois dun grandísimo encontro. 3 segundos para que celebren. Aí vai sonar a chicharra. Ahí está exultante o banco do Mecali Atlético Guardés celebrando pase a final de mañana. Recordad esa final que se xogará a 6:30 da tarde aquí no Coirón Area novamente. Pois 27-37 o máis 10 que campea aquí no electrónico de Dena. E un poquinho así o que dicía este Charlie, quizáis castigo excesivo para o Carballal, pero premio a esa regularidade do Mecalia. Sí, porque o partido empezou pois moi parexo, non? Por parte dos dous conxuntos. Sí que o mellor o Guardés tiña, ou polo menos aportou unha solidez defensiva moito maior ao comezo do encontro. Eu penso que tamén a diferencia estuvo pois na portería, sobre todo, como decimos ao principio nos encontros igualados, esa xestión das superioridades numéricas que o que acaba de facer, pois bueno, a verdad que o Guardés xogou moi ben, con moita máis calma, e fixo que estemos agora pois mirando esas caras de felicidade nas rapazas. Pois deixamos de que pases, Charlie, a buscar protagonistas, mentras vedes aí as repeticións, ese penalti parado por Iria. E mentras se están preparando as seguintes protagonistas da seguinte semifinal, recordade, ás 7 da tarde, o equipo locatario en pista, o Taberna Os Arcos Asmú Valmeaño, que se enfrontará ao Sarroda Vigo en busca desa segunda plaza na final que xa ten o Mecali Atlético Guardés. E aí escoitamos de fondo ese inferniño maravilloso que está vivindo aquí o pabellón de Dena. Aí recibindo o equipo do Guardés o calor da súa grada, da súa parroquia desplazada aquí a Dena. Mientras seguimos vendo esas opcións esas repeticións. E aí tamén ese aplauso que lle dá o equipo de Carballal, de Ferretería Molares Carballal, a súa parroquia tamén desplazada aquí a Dena. E aí celebración por todo o alto das rapazas do Mecali Atlético Guardés. A verdade, se fixeron un partido moi serio, moi regular. Ese temos que destacar, bueno, pois ese principio de segundo acto defensivo boísima, parte certificado tamén por Julia na portería, que tamén lle permitiu apuntalar un pouquiño máis toda ese bo traballo defensivo que estivo a facer o equipo do Baixo Miño.
Ellas vemos como celebran esos bailes muchas veces que teñen os equipos coas súas afeccións, eses cánticos. E aí temos disfrutando do seu momento, como non, o equipo do Mecalia Atlético Guardés. Mentras agardamos a que poidamos escoitar algunha das protagonistas. Seguimos mirando aí toda esa parroquia do Baixo Miño que se desplazou aquí a Dena. Está tomando poquinho a pouco a pista do 40x20 os equipos que xogarán despois. Recordade, o equipo de Sarro da Vigo e o Taberna os Arcos Asmúbal Meaño. Moita xente que se dou cita aquí no pabellón de Dena para esta primeira semifinal. A ver agora xa ten por aí conseguindo protagonistas Charlie para poder escoitar as impresións de dúas das protagonistas desta primeira semifinal que se conseguiu levar o Mecalia Atlético Guardés. Xa ten aí a Paula e tamén a Mara, así que Charlie, cando queiras damos paso. Pois aquí estamos xa con Paula e con Mara despois deste auténtico partidazo que acabamos de vivir, rapazas. Bueno, contarnos un pouquiño que tal, como sentistes no partido, que esperandes, non, despois deste partidazo que acabas de facer para o partido de mañán. Nos sabíamos que íbamos a ir con todo, xa que queremos ir a un sector por segunda vez, xa que fomos o ano pasado. Sabíamos que o que queríamos e o conseguimos. Paula, ¿tú qué opinas? ¿Qué tal te sentiste no partido? Pois eu sentime ao principio moi ilusionada por xogar unha Final Four aquí e estábamos todo o equipo moi entusiasmadas e además con moitas ganas de xogar e yo creo que foron como a ilusión que teníamos como o que nos hizo ganar o partido. A verdad que xogastes increíble. Vamos, querendes aventurarvos a decir que equipo querendes mañán na final? Son os dous moi difíciles, pero podemos competir os dous, así que con tal de que vaya un. Con tal de xogar a final xa están contentas as dúas rapazas. Bueno, que vai haber agora no vestuario? Contarnos un pouquiño para a xente que nos está mirando desde as casas. Que? Non entendí. Que vai haber agora no vestuario? Un pouquiño de festa, vandes a celebralo ou vandes a decir non, agora toca descansar de cara ao partido de mañán? Pois eu creo que a emoción que temos agora que vamos a celebrar un pouco no vestuario con todas as compañeiras, pois como venirnos un pouco arriba e logo ya mañana así que xa vamos a relaxarnos e a xogar o partido porque aún tenemos moito que facer. Pois aquí temos as dúas protagonistas do Mecalia Atlético Guardés que acaban de acadar o pase a final de mañán. Noraboa, rapazas, a descansar. E nada, xa están facendo exercicios de crecemento as xogadoras do Meaño e da Sarro da Vigo. En nada, a segunda semifinal desta categoría cadete feminina.